Hola, chamame Jorge, do curso de terceiro B do CEI Pamos Ruibal de Barro e hoxe polo Día do Libro recoméndoos esta a colección de libros de Mortiña, unha nena moi diferente aos demais porque ela é unha nena zombi. Vive en Vila Decadente con súa tía Angustias e o seu inseparable amigo Mustio, que está aquí, o can Mustio. A súa tía Angustias non lle deixa estar cos humans porque poden se asustar e botalos fora da cidade. Pero ela dálle igual e fai unha festa de disfraces de medo. E cando os nenos e nenas danse conta de que non vai disfrazada, é unha nena zombi de verdad, asustanse moito, pero logo son seus amigos e xuntos fan as aventuras destes libros. Espero que os servida moito esta recomendación e que disfrutedes moito lendo estes libros. Chao!